Ao longo destas últimas décadas, a humanidade estivo facendo actividades que prexudican o clima, como a queima de combustibles fósiles, ou a sobreexplotación dos terreos coa agricultura intensiva. E o cambio climático non é algo que vai a pasar. O que defendemos. Ben, no noso grupo queremos que chegados a este punto a Terra non ten salvación. Aumento da desertización e desertificación é o deseo dos polos. Voume centrar no deseo dos polos, xa que este tamén é un fenómeno moi grave, xa que fai que suba ao nivel do mar, cambia as condicións físico-químicas do auga e tamén